Podemos comezar con paxaros, con un libriño titulado Biches iso, un singular percorrido pola vida das aves invisibles de José Arcas. Eh, o autor leva máis de 30 anos eh mirando e debuxando aves, non? E di que cada vez eh ve que hai xente máis interesada nestas cousas, non? Entón el di que fixo este libro pois para chamar un pouco a atención os que xa o fan e que se fixen e, e vayan recoñecendo as aves e as que non o fan para que ergan a cabeza e, e, e vexamos todo o que nos rodea. Non? Neste caso, e, fala de paxaros, divideos en tres grupos, os que se poden ver na costa, os que se poden ver nas cidades e os que se poden ver na aldea. Primeiro, escolle unha especie e logo fala un pouquiño dela. Quizás moitas veces non nos paramos a ver eso que nos rodea, ou incluso, a min, pásame personalmente, Que si é certo que moitos dos paxaros que vexo aquí identifico só velos, pero non lle sei o nome. Ou sabemos que un paxaro, bueno, pues, algúns deles eh, fai falta fixarse máis que outros para poder velos. Pero penso que é interesante que nos fixemos no que nos rodea.